implantó un modelo de ordenación territorial que garantice utilización de todo potencial dos solos deste país. A dependencia alimentaria deste país cifrase nunha media de 900 millóns de euros anuais nun país Galicia con potencial para producir todo o que compra fora. Un modelo forestal tercermundista de baixo valor engadido que crea pouco emprego. Un sector cárnico similar, sendo exportador de canais sen transformar, onde outros se fan con ese valor engadido. Cunha diferencia enorme entre a dotación de servicios no rural co urbano. O desmantelamento dun complexo no coñecemento, da investigación, da formación e do asesoramento. A poboación activa agraria non deixa de descender. E por último, a situación do rural, aínda que non só, axuda a que este país, Galicia, sexa un país minguante, onde cada vez somos menos e vostedes tamén teñen responsabilidades que as súas políticas. A perda de poboación deste país non ten prácticamente parangón en Europa, polos saldos migratorios e vegetativos negativos. Cada vez traballan menos galegos e galegas, a tasa de poboación activa descende e por iso a tasa de desemprego diz que vai descender. Cada vez a mocidade ten menos expectativas vitais neste país. A mocidade pensa o seu futuro fora, porque aquí non o ten. En xeral, un país con futuro non perde poboación, senón que a gaña. Cada momento son máis os lugares que fican abandonados. E a administración, na súa promesa de austeridade, desmantela os poucos e moitas veces precarios servicios que tiñamos no medio rural. En este contexto é onde se elabora un programa de desenvolvemento rural, que nós creemos que debería de servir para levar a cabo unha reflexión crítica e profunda, colectiva, se de verdad se quere mudar esta realidade. Se non se quere mudar, está claro que o mellor é seguir a aplicar as mesmas políticas. E o que parece que quere facer o Partido Popular, saltándose xa en primeiro instante o período de debate colectivo onde intervenhan todos os actores necesarios para a reflexión e toma decisións. A implicación destes actores é fundamental. Optan por un documento de continuidade crítica cando hai que optar por un documento que lle dé a volta totalmente a estas políticas. Levamos reiterado na Alternativa Galega de Esquerda en moitísimas ocasións que sí que hai posibilidades de futuro, pero só se hai cambios radicais das políticas. Creemos que tamén para o rural estamos ao final dunha etapa histórica en que necesariamente debemos de iniciar unha nova. Por iso é necesario facer valer a política, porque as transformacións non poden entenderse son clave económica ou técnica, senón tamén política. Hai que facer política con mayúsculas. Ademais, temos as posibilidades e deberíamos liderar un proceso que contribúa á conformación dun sistema social, económico e mental vivo no rural. Hai sitio para proxectos vitais e hai marxe para as políticas agrarias. O problema é que non hai política nin estrategia na Xunta de Galicia para o rural. O futuro debe de pasar por facer un plan estratégico a medio e longo prazo, algunhas das medidas das que apuntamos nesta moción, onde se empece a revertir e se empece a dotar de servicios o rural para conseguir revertir ese círculo vicioso de abandono. Fundamentar a agricultura na investigación, no desenvolvemento, na formación dos agricultores, no desenvolvemento de produtos de calidade, onde Galicia ten un gran potencial, unha gran imaxe fora. En escapar de sistemas de comercialización das grandes distribuidoras fundamentándose nun pacto directo entre consumidores e productores. Por lo menos debemos, para ese período 2014-2020, ter o objetivo de que non descenda a poboación agraria xa moi menguada. No PDR xa dixemos que o objetivo marcado non garantiza ni siquiera que se mantenha esa poboación agraria. Debemos marcar objetivos tamén de aumento da superficie agraria útil. Galicia non pode seguir tendo esa dependencia alimentaria. Temos potencial para producir e incluso para vender fora os nosos produtos. Fomentar circuitos curtos e xustos, que a administración tamén actúe para evitar os abusos sobre os gandeiros e os agricultores. Levar a cabo un plan de potenciación de recursos públicos para investigación, para formación e asesoramento, para tamén dar oportunidades vitais a xente que estudia na universidade, na Escola Politécnica Superior de Lugo, nas facultades de Biología, nas de Económicas. Esa xente que está marchando fora ten que ter posibilidades de aplicar o que aprendeu con diñeiro público na educación pública no seu propio país, en desenvolver o seu propio país, e non as está tendo, pero non por casualidade, porque non hai políticas onde aplicar ese coñecemento. Hai que facer tamén unha política específica naquelas zonas onde se están desertizando, e por iso poñemos aquí que hai que facer un proponemos facer un programa
específico para las zonas de alta montaña. Nos creemos que es posible, pero hay que querer, y el Partido Popular en esto debería de hacer una severa autocrítica de su pasado como gobierno. Nada más y muchas gracias.